Express. A información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos. Bos días, amigos. Hoxe acompañamos vos Antonio de la Iglesia, Kevin Canosa, Alejandro Rama, Nerea Boedo, Sheila Barallobre, Ángel Couceiro, Lucía Dourado, Andrea Fernández e Antía Cedeira. Todos nós, alumnos de segundo E de ESO, do IES Manuel Murguía, que realizaremos un programa de radio que esperemos que vos guste. Temos con nós en primeiro lugar a Kevin e Lucía, que tocan o tamboril e a gaita respectivamente, e van contarnos como viven o mundo da música. Logo entrevistaremos tamén a Sheila e a Antía, que no seu tempo libre bailan e queren explicarnos que tal o levan. Tanto uns como outros queren compartir con nós estas afeccións. Comezaremos polos músicos, que ademais, ao final da entrevista, prometeronnos tocar unha peza, verdade? Sí, sí que vamos tocar unha peza. Benvidos, Kevin e Lucía. Canto tempo levades tocando? Eu levo tocando desde principios de curso, más ou menos. Eu levo tocando uns 2 anos. Que vos levou a metervos no mundo da música? Pois miña irmán, que xa antes que a min tocaba a gaita, eu tamén me decidín por tocar un instrumento, entonces quixen tocar o tambor. Pois miña avoa díxome se quería probar a tocar, e eu pois decidíme que sí que quería. Que é o que máis vos gusta de ser músicos? Pois a mí o que máis me gusta de ser músicos é tocar cos meus compañeiros e ir ás festas para despois de tocar estar ali un cacho. Pois a mí tamén estar cos meus compañeiros cando vamos a tocar. Gostaríamos dedicarvos profesionalmente a isto ou preferíades, por exemplo, ensinar a outras persoas a tocar? Eu non teño pensado dedicarme profesionalmente a isto. Pois eu a min daríame igual dedicarme profesionalmente. Tocades nalgunha banda? Eu sí, eu toco en Xaviña, cerca de Camariñas, na banda que se chama Abrindo Rejo. Pois eu toco na banda Malante de Malpica de Bergantiños. Cantos sodes? Nós somos máis ou menos 23 ou así. Nós uns 30. A parte do vos instrumento, que outros tocades ou vos gustaría tocar? Eu non toco ningún, pero gustaríame, despois de aprender ben a tocar o tambor, gustaríame tocar a gaita. Pois a mí gustaríame aprender a tocar o tamboril. Que é o que máis vos gusta dos instrumentos que tocades? A mí o que máis me gusta do meu instrumento é facer redobles e algunhas cancións máis que outras. Pois a mí tocar as cancións difíciles, porque nunca me saen. Estou aí 8 horas para tocarlas. Máis ou menos, canto pode custar unha boa gaita ou un bo tamboril? Un bo tamboril podría tocar máis ou menos 500 euros. Pois unha boa gaita, uns 1.700 ou así. Ensaiades moitas horas a semana? Eu non, eu coa banda ensaio máis ou menos unha hora os sábados e despois, como miña irmán tamén toca un instrumento, pola semana tamén tocamos algo. Pois eu só ensaio os sábados unhas 4 horas. É difícil aprender a tocar? Non, é bastante fácil, pero despois pa o que me costou máis a min é fui aprender a facer os redobles. Pois primeiro moi difícil, pero despois cando xa colles o tranquillo xa é fácil. Tedes algún ídolo en relación que facedes? Eu non teño ningún ídolo. Pois a min gustame moito o meu profesor, porque ensínanos moi ben e divertímonos moito con el. Hai alguén nas vosas familias que fixeron mesmo que a vos? O mesmo que a min non, pero como xa dixen antes, a miña irmán toca a gaita e o meu avó toca un pouco a pandeireta. Pois o mesmo que a min non, pero miña avoa toca a pandeireta, máis baila. Moi ben, agradecemos vos a vosa presenza e ao final do programa, xa sabedes, teredes nos que deleitar coa vosa música. Ben, por outra parte, temos tamén conosco a Sheila Barallobre e a Antía Cedeira, que nos van falar da súa afección, a danza. Bo día, como decidistes dedicar o voso tempo libre ao baile? Animouvos alguén ou foi decisión propia? A min animoume meu pai, porque el xa bailara cando era pequeno e díxome que era moi entretido e animoume a empezar. Pois no meu caso animoume a miña nai, que ela tamén bailaba, e bueno, pois empecé e ao final acabou-me gustando moito. Pensades dedicarvos no futuro a isto ou é só unha afección? Para min só é unha afición nada máis. Eu non descarto a posibilidade de poder dedicarme no futuro a isto. Que tipo de baile practicades? Eu pratico baile galego e dentro disto pratico a muñeira,
A jota é algo de paso doble. Pois eu practico baile moderno que ten distintas modalidades como lírico, jazz fusion, etc. Por que escollestes este estilo en concreto? Eu, como xa dixen, porque me animou o meu pai, non por nada máis especial. Eu porque era o que máis me gustaba e, bueno, pois eso. É o que máis vos gusta ou hai outros que desexaríades traballar máis? A min dame igual, xa bailo este, pois practico este, pero daríame igual, non me importa. A min é o que máis me gusta. Canto tempo levades practicando? Eu dende os 3 aniños. Eu levo máis ou menos 3 anos e medio. En quen vos inspirades? Pois eu en ninguén. Eu, pois, posiblemente na miña nai. É duro ou é fácil compaxinalo cos estudos? Para min é algo difícil porque se tens que ir a ensaiar perdes estudar ou se vas bailar fora e tal, pero polo resto levase ben, salvo nese aspecto. Pois eu creo que é fácil porque non hai que ensaiar moito a semana, pero cando hai eventos importantes como hai que ensaiar máis é un pouco máis difícil. Que sentides ou que tentades transmitir cando bailades? Eu intento que os demais, vendome bailar a min, pois que se animen tamén a practicar eles. Pois eu sinto-me ben cando bailo e intento transmitir pois esa felicidade cando bailo. Animaríades os vosos compañeiros a practicalo? Sí. Sí, eu tamén. Por qué? Porque é moi entretido e a min pareceme que é bo que a xente practique algo típico da nosa terra, por eso. Pois eu sí, animaríaos porque é moi divertido e aparte é outra maneira de facer deporte. Moitas grazas por estar connosco. Convidámosvos a que escoitedes os excelentes músicos que temos hoxe aquí e podedes bailar se vos apetece. En definitiva, agradecémonos sinceramente a vosa presenza e a vos que nos escoitades desexábamos un bo día. Agora quedamos na compañía da música de Kevin e Lucía. Bueno, esto foi todo. Espero que vos gustase a nosa actuación e grazas por escoitarnos. Ata a próxima. Dez Express. A información do IES Manuel Murguía en 10 minutos.